Ben, neste vídeo vos a gravar os contidos da clase do xoves 8, vale? Vamos a continuar con exercicios de continuidade e veremos os dos tipos de discontinuidades que nos quedan despois de ver a discontinuidade de salto finito na clase de outro día, vale? Então, o primeiro exemplo de estudia a continuidade da función igual a f de x igual a un partido por x menos 2 no punto x igual a 2. Bueno, entón, recordando, miremos que para estudiar a continuidade temos que tratar de ver que se verifican estes tres puntos. Primeiro, temos que ver se a función está definida en x igual a 2. Segundo, tenemos que ver se hai límite cando x tende a 2 desa función. E terceiro, teremos que ver se os dos valores anteriores, o límite cando x tende a 2 desa función, coincide co valor da función de x igual a 2. Realmente, a definición de continuidade é esta, vale? Podes comprobarlo na clase anterior na que definimos a continuidade da función nun punto, e a definición de continuidade o que nos di é que o valor do límite da función nun punto coincide co valor desa función nese punto, vale? Entón, esa definición a desglosamos en tres partes, vale? Una, estudiamos por separado se hai función, outra estudiamos por separado se hai límite, e nun terceiro punto miramos se esos dos valores coinciden. Bueno, pues vamos a verlo para esta función en concreto, por un partido por x menos 2, vale? Pues vamos a ver. Punto 1, tenemos que ver si la función está definida en x igual a 2. Sustituimos la fórmula de función y nos encontramos que tendríamos que un partido por 2 menos 2, un partido por 0. Esto non está definido, vale? Non ten sentido. Non ten sentido dividir exactamente entre 0, vale? Non é o mesmo que decir límite de un partido por x cando x tende a 0, porque en ese caso nos estamos acercando moito a 0 e o resultado sería infinito, pero isto, unha división exactamente 0 non ten sentido. Por lo tanto, a función non estaría definida en x igual a 2 e por lo tanto xa non sería continua, xa non teríamos que seguir mirando os outros dos puntos, vale? Con ver que falla non se chegaría, pero normalmente os exercicios de continuidade, ademais de decir se é continua ou non, hai que catalogar a discontinuidade. Para catalogar a discontinuidade necesitamos calcular o límite da función do punto, para decir que tipo de discontinuidade, vale? Entón teremos que calcular o límite cando x tende a 2 desa función, vale? Entón o primeiro que temos que facer é sustituir na fórmula da función. Entón isto sería un dividido, sustituimos entre algo que tende a 0. E isto é unha indeterminación, non é unha determinación tan clara como outras, porque sei que aquí vai a dar infinito, ou máis ou menos, ou que non va a coincidir os límites laterais, pero sempre vai a dar un resultado relacionado con infinito. O que non sei determinar é o signo, vale? Entón este tipo de indeterminacións, que tamén a vimos en clases anteriores, resólvese calculando os límites laterais. Límite cando x tende a 2 desde a esquerda e límite cando x tende a 2 desde a dereita, vale? Estas indeterminacións de k entre algo que tende a 0 se resolven sempre calculando os límites laterais. Como se calculan aquí os límites laterais? Eu sei que isto vai a dar infinito de alguna maneira, vale? Vai a dar infinito, o infinito que non sei o signo. Pero entón, para tantear o signo, que é o que fago? Pois collo o número 2 e collo un número á dereita do 2, por exemplo o 2,1, e un número á esquerda do 2, por exemplo o 1,9, vale? Un número por a dereita do 2, valores superiores a 2, e un número por a esquerda do 2, valores inferiores a 2, e tanteamos sustituindo na expresión a ver que se nos dá. Arriba un sempre positivo, e se tanteamos con un valor á esquerda con 1,9, por exemplo, 1,9 menos 2 dá negativo, por lo tanto ese límite sería menos infinito.
e o límite pola dereita está para tantear o signo, arriba o número 1 sempre positivo, abaixo collemos un valor maior que 2, pois por exemplo 2,1, 2,1 menos 2, eso dá positivo, por lo tanto este límite dá máis infinito, vale? Que podo deducir de aquí? Pois aquí podo deducirse inmediatamente que como son distintos non hai, recordad como se decía, non existe a letra E escrita ao revés e tachada, non existe límite cando x tende a 2 desa función, vale? Non existe límite cando x tende a 2 de un partido por x menos 2, por lo tanto a función non é continua, xa sabíamos desde o principio, pero agora o hemos reafirmado e además podemos catalogar o tipo de discontinuidade. Esta función f de x igual a un partido por x menos 2 é discontinuo de salto infinito en x igual a 2. ¿Por qué de salto infinito? Porque por valores moi cercanos a 2 pero inferiores a gráfica crece moitísimo a menos infinito, e por valores cercanos a 2 pero máis grandes pola dereita a gráfica crece moito en positivo, vale? Non como pola esquerda que crecía moito en negativo, é dicir, te crece moito, vale? Ben, entón este sería a discontinuidade de salto infinito. Recordade outro día, na clase anterior nos daba algo parecido, pero con números reais. O límite pola esquerda e o límite pola dereita eran distintos, pero eran números reais, unha cantidade medible, 3 e 4. Entón o salto que tiñamos que dar para pasar desde valores cercanos a 2 pola esquerda inferiores a valores cercanos a 2 pero pola dereita superiores era un salto finito, non era unha cantidade infinita. Vale, aquí non é necesario xa comprobar a propiedade 3. Por que non vou comprobar a propiedade 3? Por que non vou comprobar esta propiedade, que sería a definición de continua? Porque non teño función e non teño límite, entón non podo comparar dúas cosas que non existen. Vale, vamos a dar unha interpretación gráfica de esta situación que nos acaba de salir, vale? Seguimos co mesmo exercicio e se fixéramos máis ou menos un esbozo desa gráfica, pois teríamos algo deste estilo. No 2 xusto se trazamos a recta vertical que pasa polo 2, veredes por qué, para orientarnos mellor ahora a representar o límite de interpretalo. Isto sería o eixe X, isto sería o eixe Y, isto sería o eixe de coordenadas. O que acabamos de ver no exemplo anterior é que o límite pola esquerda era menos infinito, caía moito, e o límite pola dereita era máis infinito, aumentaba moito, vale? Eso quere decir que o límite pola esquerda, moi cerca de 2 pola esquerda, a gráfica da función cae moito, sen chegar a 2, e moi cerca de 2 pola dereita a gráfica da función acércase moito a valores moi altos, vale? A máis infinito. Isto é unha gráfica discontinua. Discontinuidade gráficamente quere decir que hai que levantar o bolígrafo do papel para facer o trazo, mentres que continuidade quere decir que para facer o trazo da gráfica da función non é necesario levantar o bolígrafo do papel. É dicir, discontinuidade, rotura nese punto, continuidade quer decir que non hai rotura nese punto, vale? En concreto o que acabamos de ver aquí, que o salto infinito a esquerda do 2 a función cae moito para valores negativos e logo a dereita xusto sube moito para valores positivos, é dicir, para pasar dun lado a outro do número 2 temos que dar, entre comillas, un salto de magnitude infinita, vale? En concreto esta recta que tedes aquí é unha asíntota vertical, é unha recta, veremos logo cando fagamos un pouco máis para diante as representacións gráficas de funcións, que unha asíntota é unha recta a que se vai acercando moitísimo a gráfica a función sen chegar a tocala. Tede cuidado que a idea de límite é unha idea local, é dicir, eu sei o que fai moi cerca do 2, pero non podo prolongar a gráfica moito máis alá do 2 para a dereita, nem moito máis alá do 2 para a esquerda. A idea de límite me di
o que pasa moi cerca do 2. Vale, o que vos decía, o que acabamos de facer é un exercicio de calcular unha asíntota vertical, tal cual, vale? Vamos a facer outro exemplo con esta función, coa función dada a función y igual a f de x igual a x cuadrado menos 4 partido de x más 2 si x é distinto de menos 2 y 3 si x é igual a menos 2. Bueno, esta función que se pide es estudiar la continuidad en x igual a 2. Estudiar a continuidad en x igual a 2. Ben, as funcións por partes hai que ter moi claro como é o dominio e como traballa a función. Aquí o que nos está dicindo é que se x é un número distinto de menos 2, tanto maior á dereita como menor de menos 2 á esquerda, a fórmula que traballa, a fórmula coa que temos que sustituir os valores de x é a mesma polos dos lados. Por qué? Porque se isto é un número á dereita de menos 2 é un número distinto de menos 2, logo corresponde a esa fórmula. E se isto é un número á esquerda do menos 2 é un número distinto de menos 2, logo corresponderá a mesma fórmula, vale? O que nos di tamén é que en concreto no número menos 2 a función asigna o valor 3 por decreto, vale? Entón vamos a tratar de ver os 3 puntos de continuidade, de ver se os cumple os 3 que sería continuo, se fallan algún que sería discontinuo. Entón o primeiro que teño que verificar é ver se a función está definida en menos 2. Bueno, o menos 2 está no tramo de aquí abaixo, por lo tanto vale 3, vale? A función valería menos 2, valería 3, está ben definida, vale? A función está definida en x igual a menos 2, non hai ninguna operación problemática que teñamos que facer para calcular o valor en menos 2, non hai que dividir entre 0, non hai que facer raíz cada número negativo, non hai ningún logaritmo de números negativos. Vamos a ver o segundo punto. O segundo punto temos que ver se o límite cando x menos 2 desa función existe, é dicir, se podemos calcularlo. Pois ben, agora non é como antes que teníamos que ir por a dereita e por a esquerda. Por qué? Porque tanto se me acerco a menos 2 desde a dereita, desde valores superiores, ou a menos 2 desde a esquerda, uso sempre a mesma fórmula. Uso sempre a mesma fórmula. X cuadrado menos 4 entre x máis 2. Por lo tanto, teño que usar simplemente ou calcular unha vez un límite, non teño que calcular dos límites porque non hai unha fórmula para cada lado, vale? Sería el límite cando x tende a menos 2 de x cuadrado menos 4 partido de x máis 2. Bueno, o primeiro que hai que facer sempre para sustituir, para calcular límites é sustituir. Se sustituides, arriba dá 4 menos 4 e abaixo dá menos 2 máis 2, dá 0 entre 0 que é indeterminado. Ben, para aqueles ou aquelas que se pode xa usar a regla del L'Hopital, pois podes calcularlo por a regla del L'Hopital. Nos imos a facelo pois polo método particular que hai que facer cando é 0 entre 0 e con polinomios, que é factorizar. Entón, se factorizamos ese polinomio, quedaría o límite cando x tende a menos 2 é unha diferencia de cadrados, x cuadrado menos 4 é x más 2 por x menos 2 partido de x más 2. Bueno, pues podemos tachar as sumas e nos quedaría este límite. El límite cando x tende a menos 2 de x menos 2. Entón sustituimos, xa temos simplificado todo o posible, entón o que hai que facer sempre para calcular o límite sustituir e quedaría o primeiro que hai que facer, menos 2 menos 2 menos 4. Vale, entón xa a estas alturas temos o valor da función no punto que é menos 3, temos o valor do límite na función nese punto que é menos 4. Entón temos que ver, aquí sí que fai falta ver o terceiro paso, temos que ver se coincide o valor da función no punto que é 3 co
menos 4, vemos que non coincide, que o valor do límite cando x tende a menos 2 desa función. Pois, por tanto, como falla a terceira condición, diremos que esta función é discontinua en x igual a menos 2. En concreto, o tipo de discontinuidade é unha discontinuidade evitable. Por que é evitable? Porque se eu fago na definición da función que a definición do valor da función é menos 2, en vez de ser 3 sexa igual a menos 4, se cambia a definición da función pero só un número en x igual a menos 2, decido que cambie por definición e en vez de ser 3 pasa a ser 4. Entón a función xa sería continua porque coincidirían o límite e o valor da función. E só estou cambiando o valor da función nun único punto, vale? Cambiar o valor da definición da función nun único punto desde o punto de vista de determinadas propiedades, como por exemplo calcular a integral, non influye para nada. Entón sí que é unha discontinuidade evitable, vale? Recordad o primeiro exercicio da clase de hoxe, é unha discontinuidade de salto infinito, que sería inevitable. E outro día vimos unha discontinuidade de salto, outro día antes da clase vimos unha discontinuidade de salto finito, que tamén sería inevitable, vale? Vamos con un terceiro exemplo. É evitable cando só necesitamos cambiar a definición en un punto ou unha cantidade pequena, entre comillas, de puntos, vale? Bueno, pois vamos a por o seguinte. O seguinte exemplo nos din, este xa é de Abao, vale? Non exactamente un enunciado de Abao, porque na prova de Abao pedíase estudiar a continuidade e a derivabilidade. Nós o que vamos a facer é simplemente facer un exercicio de continuidade, pero co enunciado da función que viña en Abao, vale? Igual a f de x, en concreto peso de Abao do 2020, na última que se fixo, vale? A función é logaritmo neperiano de x se x está no intervalo 0 número e un certo parámetro a por x se x está no intervalo aberto no número de e máis infinito. Bueno, unha serie de precisións antes de meternos a facer o exercicio, vale? Que este no intervalo 0e quere decir que é maior estrictamente que 0 e menor que o número e. E si que está no intervalo e máis infinito quere decir cando x é maior que o número e. Vamos a recordar un pouco, ainda que se fixemos outro día, e está subido un PDF, no, que se vos explica o que é o número e. Vamos a recordalo tamén agora un pouco, vale? Esa letra, ese símbolo representa o número e. É un número dos máis importantes en matemáticas, é como un número pi, un número irracional con infinitas cifras decimales non periódicas. E como se define? Pois se define como o límite desta función, límite cando x tende a infinito de 1 máis 1 partido por x elevado a x, vale? Así é como se define o número. E se queres calculalo máis ou menos con unha serie de cifras decimais, pois só tens que simular ese número numéricamente. Faces unha tabla de valores, dades valores a x e calcular esos correspondientes valores de esa función de 1 máis 1 partido por x elevado a x. Por exemplo, damos valores a x simulando que nos acercamos a infinito. Por exemplo, se x vale 10, sería 1 máis 1 décimo elevado a 10, é dicir, 1,1 elevado a 10. Se fose 100, pois sería 1,01 elevado a 100. Se fose 1000, sería 1,001 elevado a 1000. E así, se facedes as operacións coa calculadora, veredes que a medida que simulando que os acercades a máis infinito, veredes que o resultado das cifras decimais destas operacións, vale? O resultado das cifras decimais desas operacións vanse acercando cada vez máis a un número que designamos co valor da letra e. As primeiras cifras decimales dese número son 2,71, pero si, xa vos digo que é como o número pi, con infinitas cifras decimais non periódicas, vale?
Ben, o número é moi importante en matemáticas, entre outras cousas, pois, bueno, porque todas as determinacións do estilo 1 elevado ao infinito acaban aparecendo ou se reducen ao número e, ou tamén, por exemplo, porque é a base dos logaritmos neperianos, vale? O logaritmo neperiano do número x é o mesmo que decir logaritmo en base ao número e de x, vale? É un dos máis importantes que aparecen en matemáticas, por exemplo, base de logaritmos, tamén vai aparecer na función exponencial de base e, a hora de derivarla e integrarla teñen unhas características pois moi particulares, vale? Ben, entón, o que dio o exercicio, retomando o exercicio, que nos pide exercicio, vale? Despois facer esas precisións, o que quere decir esos intervalos pensados como igualdades, esos intervalos pensados como igualdades, e o que quere decir pois o número e algunha das súas interpretacións. O que pide o exercicio é estudiar a continuidade desa función de f de x según os valores de a. Que quere decir isto? Que nos vamos a ter que dar unha resposta deste estilo. Para un determinado valor dese parámetro a, aquí así que un parámetro, ¿no? Representa un valor que temos que calcular. E non é un parámetro ni unha incógnita, é un número 2,71. O que nos pide é que ao final contestemos, pois para a igual a 5 é continua, para a igual a 77 é discontinua, vale? É dicir, que digamos o valor, os valores para os que é continuo, é dicir, para os que a gráfica desta función non está rota no número e, que engancha a gráfica da esquerda coa gráfica da dereita, vale? O trozo do subdominio da esquerda co trozo gráfico do subdominio da dereita. Entón, o que vamos a facer é a mecánica mesmo que antes. Vamos a estudiar os tres puntos. Entón, o primeiro punto que teremos de ver é se a función está definida no número e. No número e hai que ver en cual dos tramos da función está. Pois o número e está no tramo da arriba, que é un menor igual, vale? Está dentro de o intervalo pechado en e aberto en cero, sí? Entón, que fórmula teño que usar? Pois teño que usar a fórmula da arriba, e será neperiano do número e. O logaritmo neperiano do número e vale 1, vale? Sería calcular o logaritmo en base e do número e, e isto é preguntarse a que exponente teño que levar a base e para que me dea o número e a 1, vale? Entón está ben definida en x igual a 1. Primeiro punto de condición de continuidade o cumple. Segundo punto, temos que calcular o límite cando x tende ao número e desa función. Entón, como antes, temos que plantexarnos se necesito calcular o límite pola dereita ou o límite pola esquerda, ou non me chega, ou non necesito facer eso porque é o mesmo pola dereita e pola esquerda. Vamos a facer un pouco estudio desa función se ten dúas fórmulas ou unha única fórmula no entorno do número e. Entón, se nos acercamos ao número e desde valores máis pequenos que o número e, desde a esquerda, a fórmula da función é logaritmo neperiano de x. E se nos acercamos ao número e desde valores superiores e máis, os valores inferiores e a menos, se acercamos ao número e por valores superiores, por valores a dereita, a fórmula que teño que usar é isto, un polinomio de primeiro grado, a por x. É o parámetro que temos que calcular, vale? Entón sí que temos a necesidade de facer os límites laterais, vale? Teño que calcular o límite cando x, por que? Porque non formulo por cada lado. Límite cando x tende a e desde a esquerda, uso a fórmula neperiano de x, porque a esquerda do número e a función traballa con esa expresión neperiano de x, entón sería neperiano de que vale 1, e a dereita do número e son valores superiores ao número e, vale? Entón teño que usar a fórmula do polinomio de primeiro grado, pois en a por x, en vez de x coloco e. Vale, entón xa teño límite pola dereita, límite pola dereita, a por e, límite pola esquerda, 1. Se eu quero que esa función sexa continua, como teñen que ser os dos límites? Teñen que ser iguais, porque para ser continuo ten que haber límite, e para haber límite ten que haber límite pola esquerda e pola dereita e seren iguais, vale? Entón, que te deduzco aquí? Que si quero que
que sexa continua, ou para ser continuo, que ten que cumplir? Que 1 é igual a por E. Ten cuidado, aquí E parece que hai moitas letras, pero E representa o número E, vale aproximadamente 2,71, é un número. Aquí a incógnita a despexar é a letra A, o parámetro. Entón a condición é que despexando se A é igual a 1 partido por E, os límites laterais coinciden, hai límite e ademais van a ser igual a 1 ao valor da función no punto, vale? Pois eso sería pois o valor da letra A para o que agora é a función continua. Para calquera outro número distinto de A, se A é distinto, para calquera outro valor de A distinto de ese número, de un partido por E, a función sería discontinua. E que tipo de discontinuidade sería? Pois ben, sería unha discontinuidade de salto, porque estes dos valores serían distintos. Pola esquerda sería un número 1, chego a esta altura 1, e pola dereita sairía de o valor A por E, pero son dúas cifras medibles, mensurables. Para saltar da esquerda a dereita, agora non dou un salto de menos infinito a máis infinito, dou un salto de un valor numérico 1 a outro valor A por E. É unha discontinuidade de salto finito, sería discontinua de salto finito. Xa vimos un exemplo na clase anterior, vale? Entón xa tocamos outra vez os tres distintos tipos de discontinuidade. Discontinuidade de salto finito, que son inevitables, non se poden arreglar máis que cambiando demasiados puntos para que a función non cambie todas as súas propiedades, vale? Temos a discontinuidade evitable, que se podía evitar cambiando simplemente a definición da función nun punto, e temos a discontinuidade de salto infinito, porque ao pasar da esquerda a dereita dese valor hai que dar un salto entre comillas de magnitude infinito. Esta discontinuidade de salto infinito tamén é inevitable, vale? Pois con esto estaría todo por hoxe, vale? Vamos a colocar isto outra vez para que podáis verlo ben. Isto sería pois a clase de continuidade de hoxe. Damos un pouco de medio esta barra para que podáis ler ben aí as condicións, de acordo? Pois con isto estaría.